polo menos na primeira metade. As oportunidades máis importantes foron pro Lugo neste encontro, con ese resultado 1-2, no que se adiantaría o Lugo con este gol de Gorka Azcorra. Como está Gorka Azcorra? É unha seira espectacular, 13 goles xa para él. E 12 deles nas últimas 12 xornadas. Case que o Cristiano Ronaldo da Hugo Messi desta división. Sí, e sobre todo fora de casa, é moi efectivo cando xoga de visitante. Non comezou moi ben, estaba medio mancado e mira, agora está nun sitio espectacular. E ollo o gol da xornada. Tremendo golazo de Javi Selvas, minuto 36, tan só 3 minutos despois do 0-1. Metía o 0-2 o Lugo con ese golazo de Javi Selvas. E a verdade que poñía o partido moi de cara pro Lugo. Aínda puido ser maior a renda antes do descanso con esta acción na que Iago a ti que se está de sorprender a Felipe Ramos. Aproveitou o erro da defensa, pero non acertou co remate. E xa na segunda metade, cando parecía o partido decidido, pois a verdade é que o Deportivo meteuse no encontro. Vexan nesta acción na que vai marcar Raúl, o pase aí de Dioni, protestan por un posible fora de xogo, non podemos saber se realmente hai fora de xogo ou non no gol de Raúl, pero o caso que o Deportivo meteuse aí no encontro ata os últimos minutos, pero certo que acabou perdendo ante o líder, ante o Lugo.